Esta é a Lixa, unha nena normal cunha vida normal. Con tan solo 16 anos traballa na tenda de roupa de bebé da súa nai. Non se sabe moito da súa vida, pero parece simpática, aínda que non ten moitos amigos e cando sae está soa. Hola, Carla. Hola, María. Que pasa aquí? Nada, aburríame na casa saín dar unha volta porque con tantos meus exames tiña que tomar o aire. Eu fui a facer unhas compras, pero ao final non comprei nada. Queres dar unha volta xuntos? Vamos. Mira, viste que foi o Instagram? Sí, vino antes e quedé flipando. Non sei como pode ser eso, dá vergoña. Chao. Madre mía, ese ruido! Mira, é unha pequena chorando. Vamos a chegarnos a ela. Que che pasa? Estás ben? Quedei con un suposto amigo, pero nunca chegou e parece ser que todo era unha broma dos amigos. Xa sei de que vai isto. Diri sempre meténdose cos novos. Queres vir connosco a dar unha volta polo parque? Sí, moitas grazas. Son nova aquí e necesito conocer a xente nova. Ven con nosotros. E canto tempo levas aquí? O ano pasado cheguei aquí e estive estudando en franciscanos, pero ahora cambié a maristas. Pois se queres podes ser a nosa amiga, métete no grupo de WhatsApp. En serio, ninguén quiso ser a miña amiga antes. Se algún día necesitas algo, chámanos. Que queredes facer agora? Imos de compras? Sí. Sí. Oye, chicas, imos a pola amiga? Sí, parece como buena idea. Vamos. Encántame este, compramos o conxunto. Vale, pero a mí gustame máis o gris, Eu prefiro o azul mariño. Veña, pues, distinto cada uno. Vale. Chicas, vamos a probadores. Voy a ver cómo queda puesto. Tenemos o grande que caemos os tres. Vale. Prefiro ir a un individual, que teño moita vergoña. Veña, vale. Quedache genial. Grazas, encanta Matela. Chicas, podo pasar? Ah, sí. Quedache genial. Moitas grazas. Compramos o conxunto. Veña, vale. Eu non trouxe un niñeiro. Veña, invítoche. Acompañamos a tu casa. Bueno, vale. Esta é a miña casa. Vale, chao. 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 Vámonos. Esta casa da Lixa era moi grande. Sí, o portal é a presión. E a túa bolsa? Olvideima. Bueno, como tú vas por aí, volvo sola. Veña. Chao. Chao. María, que creo que acabo de ver a Alicia meténdose na casa esta abandonada onde viven os marroquís. Home, non creo que fora ela. Iría vestida igual. Bueno, non sei, eu vou pa casa. María mandou un mensaxe. ¿Queréis que hoxe que quero gravar nos TikToks así que vin moi divertidos? A mí pareceme moi boa idea, que eu quería gravar o Hear Me Out. Pareceme boa idea. Encantoume facer este vídeo. Foi moi divertido. Teño unha idea. Que vos parece maquillar unha maza? Encántame a idea. Sí. Quedou moi bonita, a verdade. Teño unha idea. Xa que non quedou moi... Alá. efectivamente, podemos deixar a fiesta dun veciño porque así por Samaín asustas un pouco. Queredes xogar a un xogo ahora que nos coñecemos máis? A cal? O da auga de adivina a pregunta ou a auga? Vamos. Rapaces, comeceo, vale? Veña. Que nervios. Cale a miña cor preferida? O marrón e o negro. Que ben. Sí. Ti, veña. Veña, vou eu. Cal é a miña marca favorita de bolsos? Eu creo que Gucci. Moi ben. Es que estaba dudando entre Gucci e Prada, pero dixen, é Gucci definitivamente, porque é o que máis marcas ten. Pregúntalle ti, veña. Cantos bolsos Hermès teño na miña casa?
Alicia, que pasou? Buah, flipo co da Alicia, Sabes, acordaste do probador? Non quería entrar con nós porque era negra. O corpo, claro que era negro, home. Non o podo creer. Ademais que non tiña diñeiro. Normal, será mora como iba a ter. Home, claro. O día que pasaste ti pola súa casa, claro. Era lixa, ahora todo nos cadra, claro. María, non mo esperaba. Xa, ademais, xa éramos amigas. E agora que facemos? Seguro que nin papéis ten. Imos ir deixar as cousas claras. Alixa, pero que te crees plaza mentireira? Vos ir deixar as cousas claras. Ou te vas ao teu país ou te convertes na nosa criada. Unha semana para Carla e outra para min. Perdonadme, chicas, nunca vos quixen mentir. Simplemente quería ter amigas de verdade e unha vida mellor. Pois unha vida mellor no teu país, non no noso. Entón sería a vosa criada, mentre sigamos sendo amigas. De amigas nada, bonita. Ou debería decir morita. Esto non se pode consentir. Vou chamar á policía. ¿Dónde están? ¡Pónganse por aquí! Parade xa. Xa está ben. Son a policía. Isto que estás a facer está en contra dos dereitos humanos. Vades directos a un centro de menores. Ti non sabes que é o meu pai. Cando se entere, ides flipar. Madre mía, estar aquí é horrible. Ademais, ninguén merece ser tratado así. Iso é o que aprendín nas clases de valores de Xuncal. Xa, encima cando saíamos, os nosos pais van estar arruinados por culpa nosa e dos abogados. ¿Sois como María? Sí, E que vos pasou? Por que estades así? arruinámonos. Bueno, non pasa nada. Vou vos dar unha segunda oportunidade. Podedes traballar con nós. Non lo merecemos, fixemos moito mal. Non vos preocupedes, podedes ir comigo. Bueno, vale. Dígame usted si ha hecho algo travieso alguna vez. Una aventura es más divertida si huele a peligro. Si te invito a una copa y me acerco a tu boca, si te robo un besito, ábrete, no vas conmigo. ¿Qué dirías si esta noche te seduzco en mi coche? Que se empañen los vidrios y la regla es que goces. Si te falto el respeto y luego culpo al alcohol, si levanto tu falda me darías el derecho a medir tu sensatez, poner en juego tu cuerpo. E recorda, non discrimines a ninguén. E non ocultes a túa identidade por medo a ser discriminado. Que é eso? Mira palo, eu vin unha cousa aí. Vale, espera, que tengo que ver el guión. ¿Dónde están? ¡Pónganse por aquí! Por eso vete.